Boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comienzo entón este pleno ordinario do Concello de Outes, donde temos os seguintes puntos na orde do día. En primeiro lugar, o primeiro punto, a aprobación da acta das actas, neste caso dos plenos anteriores, das sesións ese móvil. Perdón. Pasa nada. A aprobación das actas das sesións anteriores son tres actas: a acta do pleno de institución, a acta do primeiro pleno de organización, a acta do segundo pleno de organización. Non sei se teñen algo que comentar sobre estas actas. Todo correcto. Votámolas as tres conjuntamente, parece? Sí. Bueno, pues votos a favor da aprobación das actas. Moi ben, pois quedan aprobadas as actas das sesións anteriores. Ben, o segundo punto da orde do día é o expediente de modificación de crédito, en concreto pola guía de suplemento de crédito para a aplicación do suplemento reglamentario a varios investimentos financieramente sustentables subvencionados. Bueno, tal como xa explicamos tamén na Comisión Informativa de Contas de Facenda, basicamente trátase de xenerar créditos que non existen, partidas, por así decir, no orzamento que temos en vigor, para poder cofinanciar unha serie de investimentos que proceden de subvencións ou que se financian en parte vía subvención de outras administracións e en parte necesitan cofinanciamento do Concello. Como non existía crédito porque esas subvencións non se contemplaban no momento de deseñaros e de aprobar os orzamentos, pois é necesario suplementar, crear ese crédito e en base ou botando man do superávit que temos, non? Sabiron ustedes de que estamos a falar, pero son varias actuacións: mellora da Praza de Galicia, accesibilidade e envellecemento dos recursos do turismo industrial da Ría de Moroseloia, Camiño de Santa Lucía Tarás e outros moitos pequenas actuacións e pavimentación de camiños e vilas. Total, o suplemento de crédito que servirá para cofinanciar estas actuacións ascende a 35.962 euros. Creo que pouco máis que comentar por nosa banda. Ten a palabra a representante da portavoz do Partido Popular. Bueno, boas tardes. Nós consideramos que esta modificación de crédito é precisa, pois, como acaba de decir, servirá para financiar a parte que corresponde ao Concello de varias actuacións que son cofinanciadas con outras administracións. A mellora da Praza de Galicia, a accesibilidade e envellecemento dos recursos do turismo industrial da Ría de Moroseloia, que vai posibilitar o adencentamento do paseo entre Porto Xiabo e o Requeixiño e máis o paseo que hai no entorno do Requeixo, a pavimentación dos camiños de Virás, que completa a pavimentación dos roeros interiores do núcleo de Virás, xa iniciada na anterior legislatura, o camiño a Santa Lucía e outros, que ademais deste camiño tamén incluyese nese proxecto o arranxo da estrada dende Carás a Caceirán, o arranxo de outra estrada que vai entre Sacido e Oucanle, e máis o camiño que vai da Xurisdición a Brión de Baixo. Todos estes proxectos son obras que promoveu, iniciou, xestionou e considerou o anterior goberno. Nós naquele momento considerábamos que eran necesarias, e por suposto que os seguimos considerando agora. Eran obras que os veciños viñan demandando, por todo isto que acabo de expoñer, imos a votar a favor desta modificación de crédito orzamentario. Moi ben, ten a palabra a portavoz do DNG.
Bueno, nós tampouco temos nada que soltar en cuanto a modificación de crédito, todo o que conleve unha mellora para o servicio para os veciños, pois nós estaremos sempre a favor. Pena, son unha autorización, pena que non se acometan sempre as obras e se van un xeito integral, como é o caso de Canto, donde está desfacendo unha pavimentación que si non foi presupostada no goberno anterior, pois está sendo executada nesta, e non hai canalización das fluviais, e igual está pasando en Tarás, e no resto das obras acometidas. Nos só puntualizar iso, que facer obra sobre obra non creemos que sea a mellor xestión. Moi ben, ten a palabra... Pois desde o Partido Socialista estamos a favor de todas as obras que axuden a mellorar a vida dos nosos vecinos. Apoiamos a modificación que se vai facer, unha vez que todos os informes necesarios avalan eses proxectos. Parecenos importante, sobre todo, a actuación da Praza de Galicia, porque vai mellorar, sin dúbida, a seguridade dos alumnos do colexio. Iso parecenos importantísimo. Por último, teño que pedirle ao equipo de goberno que todas estas actuacións previstas faga un exhaustivo seguimento das obras por parte do equipo técnico municipal, para que unha vez recibidas non pase como ven sucedendo noutras obras anteriores. É mellor que non teñamos problemas despois é facer un seguimento agora. Non digo, con iso digo todo, estamos de acordo na modificación de isto. Moi ben, simplemente comentar, estou completamente de acordo, as actuacións que se planifiquen deberían ser actuacións integrais e efectivamente o lógico é que antes de cometer unha pavimentación se solvente un problema como é o da canalización dos pluviais. Estou de acordo, bueno, moitas veces, como é o caso, son obras que xa están non só ornamentadas, senón adxudicadas e, lamentablemente, non contemplan esas actuacións e poden crear algún tipo, efectivamente, de problemas. Entón, a nosa idea é que planifiquemos nós sean obras que non implique o que vostede apuntaba, non? Que despois queden cousas a medias ou cousas mal feitas. Do mesmo xeito que estou de acordo con que apuntaba o portavoz do Partido Socialista, nós temos efectivamente a tratar de facer un seguimento exhaustivo das obras, mesmo antes neste caso da xudicada, como é o caso da Praza de Galicia, onde nós xa tivemos algunha reunión porque se ven a obra, neste caso está, digamos, a subvención concedida, está pendente de contratarse, digamos, de axudicarse o contrato, ainda está pendente diso, e hai algunhas dúbidas de como se vai a concretar e a plasmar o proxecto concreto, non? Digamos, o proxecto, porque, efectivamente, hai que coordinar, entre outros, coa dirección do colexio e mesmo coa Consellería de Educación, non? Por lo menos informarlo, cuestión que non estaba, por lo menos, non nos consta que estivera feita. Por tanto, bueno, estamos todos de acordo que son obras necesarias, que son obras, efectivamente, que proceden do anterior executivo e que é necesario habilitar o crédito, estamos no período de habilitar o crédito para poder, en primeiro lugar, habilitarlas e despois executarlas. Moi ben, votos a favor do punto exactamente, crear este suplemento de crédito, votos a favor do suplemento de crédito. Dos puntos. Bueno, apróbase por unanimidade da modificación de crédito por suplemento. Isto é unha animativa moitas veces, a terminoloxía que se utiliza por parte de xente de contabilidade. Tamén me toque o de negociar, en parte, pero bueno.
Aí ven outro parecido. Expediente 669/2019, recoñecemento extrajudicial de dereito. A ver se son capaces de explicarlo ben. Basicamente, trátase dunha factura que entrou tarde no exercicio anterior, que ademais non había unhas dúbidas para identificar, unha factura que despois soubemos que estaba vinculado ao campo de traballo no Alcarmuiño, e pois non se contemplou e non se formalizou esa factura no exercicio 2018, en data 2018, e como non existía crédito naquele momento, agora temos que recoñecer de forma extrajudicial este crédito para poder basicamente pagar. Basicamente o que vamos a probar aquí é que se pague unha factura detrás desta terminoloxía tamén complexa. Entón, non sei se ten algo que dicir. Non, simplemente que entendemos que efectivamente é unha factura de un traballo en este caso que se realizou no ano pasado, que se efectuou satisfactoriamente, que está conformado e que hai que pagarlo. Non hai nada máis que dicir ao respecto. A mí só me gustaría saber cal foi a actuación que se fixe. Cal foi a actuación? Bueno, casi eso podrían explicar mellor os pero o campo de traballo do Alcarmuiño sí que o temos, este ano tamén un campo de traballo internacional que derivado un proxecto europeo, se non me equivoco, que xestiona a Xunta de Galicia, onde o Concello de Outes é como un ente colaborador, apoia unha serie de rapaces que chegaron este ano, a semana pasada, e o ano pasado tamén estiveron, que fan unha serie de traballos de campo, de cuidado, e farán tamén, coñeceránse e establecerán vínculos que son persoas de distintos países europeos, traballo social, e, pois, así se impulsa, se crea Europa e estas cousas. Pero, o campo de traballo, en outros concretamente, que desenvolve unha serie de actividades, de jardinería, traballo social, etc. Entón, hai unha empresa que é que xestiona todo iso. Que é a empresa que non sei se quedou máis ou menos claro. Sí. Vale. Bueno, votamos entón a favor. Perdón, pensei que non tiña que ver. Sí, son, pero... No, ainda ocupo algo, no, pensei que non tiña que ver. Desculpe. Nada, simplemente decir que desde o Partido Socialista creemos que as facturas hai que pagalas, sí ou sí, e en base aos documentos acreditados por Secretaría de Intervención do Concello, nos dá a nosa aprobación con o seguinte reconhecimento extrajudicial de empleo. Correcto. Moi ben, por votos a favor entón deste reconhecimento extrajudicial de crédito. Aprobase entón por a unanimidade dos concelleiros e concelleiras. Vale. Que hai un pequeno erro na orde do día, que se pasou na orde do día da Comisión de Facenda. O punto 4 realmente non é da parte resolutiva, senón da actividade de control. Simplemente unha dación de contas, non me equivoco, por tanto, non hai que discutirlo, nin deliberar sobre ele, nin votarlo. Entón, pasamos a fecha de liquidación do orzamento, darse conta da fecha de liquidación do orzamento. O seguinte punto tamén é a dación de contas da resolución da alcaldía contra eses reparos, e o sexto punto de acción de contas da resolución da alcaldía de Planas ata a data. Entón, como é parte resolutiva e actividade de control, teríamos, digamos, todo completado, e agora hai unha opción, hai unha cuestión que non estaba na orde do día, pero que falamos de alguma maneira informalmente, que se vos parece planteámola, e se hai acordo, que é a cuestión da grabación dos plenos. A forma, despois de falalo coa secretaria, na medida en que non foi ni proposta da alcaldía, nin se presentou como tal, nin unha moción para a grabación dos plenos, e a forma que atopamos, quizás máis adecuada agora, é vía moción de urxencia, na medida que tamén hai un acordo. O representante do Partido Socialista dirá agora se tamén se está de acordo con esta cuestión, e se
estamos todos de acordo, se vota a ausencia e logo se vota unha moción que sería en términos moi xenéricos, é que o pleno de Outes acorda a partir do seguinte pleno gravar as sesións e o goberno disporá de todas as cuestións técnicas necesarias para que esa grabación teña un bo fin, vamos, grabación e transmisión. E a verdade é que falamos outro día, o lunes na comisión, e me dixo vostede, porque a verdade é que non vou vir a falar deste tema con vostede, con Beatriz simplemente o falamos de forma absolutamente informal, non é que nos vimos e por ela non había problema porque quedáramos en eso, e co representante do BNG, neste caso Anxo, foi tamén un dos que o propuso. Entón, eu non sei como ven os demais grupos. Sí, non temos inconveniente para así. Sí. Pero só hai unha cuestión. Desde onde se tería acceso esta plataforma? A página do Concello? Que é o que teñen pensado? Non temos... Eu creo que o acordo, se me permite, se nos permite, debe ser un acordo moi xenérico, en que se vai a facer eso a partir dese momento. Logo, a concreción, eu creo que non hai problema nin acordar entre todos os grupos, non hai ningún tipo de problema, pero ahora non ya podemos dar porque non a temos ainda. Non sabemos ainda como vai a viabilizarse iso. Se vai a ser unha persoa do Concello que o grave, unha persoa, un traballador, se nos apoiar a algún tipo de empresa, falamos outro día se vai de micrófonos, non, eu creo que son cuestións de detalles, pero que a nosa disposición é acordar entre todos e que todos estamos satisfeitos na solución que se dé. A miña pregunta non era tanto na forma ou nos detalles que eu entendo que os hai que estudiar por primeiro, senón desde que plataforma se vai a ter acceso. Cal é a vosa intención? Bueno, eu entendo que na medida que un vídeo debería estar, hai que ver se se pode habilitar na página web do Concello e senón, dende logo, creo que se ten que, digamos, colgar no Facebook oficial do Concello, non? Na conta, na página de Facebook do Concello e a página de Facebook do Concello. Eu creo que esas deberían ser as vías primordiais. Non está. É posible tamén que, ao mellor, hai que ver, non sei, algún medio de comunicación non o pide e podemos pasar, pero eso relativamente non sei moi ben, non? Hai algún medio de comunicación que está interesado en, pero bueno, vai estar disponible, digo. Pero bueno, de verdade que eu creo que ahora, claro, moita máis concreción non podemos dar. O representante do Partido Socialista, non sei que... No, eu outro día simplemente marchei esperando porque iban a falar do Partido Popular, iban a estudialo, non teño nada que aceptar, pareceme que, bueno, aprobar unha medida de urxencia non me parecería tan urxente, pero bueno, podemos aproveitar que estamos todos, que se falou, e tranquilamente levarlo adiante, non temos problemas con eso. Esta é a vía que estou de acordo, porque non era unha cuestión super urxente, bueno, transparencia necesaria, etc. Facemos, creo que todos convertidos, pero bueno, é a vía que se atopa, neste caso, fáctica, por así decirlo. Entón, se parece, aprobamos primeiro a ausencia e logo aprobamos, despois a secretaria dará unha redacción xenérica ao acordo de, a partir do pleno seguinte, os plenos serán gravados e convenientemente difundidos, por así decirlo. Entón, votos a favor da ausencia, en primeiro lugar. Vamos a ausencia por unanimidade. E agora votos a favor desta proposta de todos os grupos. Moi ben. Ben, e agora, logo deste punto, por así decirlo, extraordinario, temos rogos e preguntas. Habitualmente se pregunta se hai algún rogo, en primeiro lugar, os rogos orais, para facer aquí no pleno, e despois pasamos aos que xa foron registrados, digamos, no seu momento, neste caso, os do grupo do BNG. Hai algún rogo para facer? Sí, cando queira. Sí, cando queira, sí.
Ben, pois nos, na estrada da Deputación, na DP 5604, que é a estrada que vai da Serra hacia San Orento, o seu paso por Canizos, na altura da nosa taberna, consideramos que pode haber un problema de seguridade vial, porque é un lugar que é moi frecuentado, concurrido por os veciños, por peóns que cruzan a estrada, unha estrada que ten bastante tráfico. Entón, non existe ningún paso de peóns ali. O que lle rogamos ao grupo de goberno é que faga as oportunas xestións ante a Deputación Provincial da Coruña para que habilite un paso de peóns ou que se considere necesario técnicamente nese lugar para mellorar a seguridade vial do mesmo. Moi ben, tomamos nota entón. Está? Sí, logo entendemos. Por Robes Orange estamos agora, ainda. Hai algo máis? Eu non teño unha pregunta. A pregunta pasamos despois. Primeiro imos polo Robos, que me parece. Entón, Robos que se presentaron por escrito ten a palabra a portavoz do mañana. Bueno, nos presentamos un total de 4 robos por seguir un pouco co tema que estábamos tratando. Creemos urxente, por motivos de seguridade, facer unha modificación nas normas de circulación das rúas da Cruz e da Capela para convertirlas en rúas de sentido único. No mesmo sentido, pensamos que sería urxente a creación dunha praza de carga e descarga na rúa da Capela, posto que aí hai varios locais comerciais e de turismo que necesitan esta praza. Así como unha praza tamén de minusválidos, porque aí temos situada unha clínica de fisioterapia que leva anos demandando que se lle facilite o acceso, porque ten un escalón, o cal dificulta o acceso dos usuarios da clínica, e tamén a praza de discapacitados, na mesma zona. E logo, por seguir un pouco co tema das prazas de discapacitados, é algo que se foi deteriorando no noso concello ao longo de todos estes anos, non se actualizaron, elimináronse sin motivo aparente, polo que rogamos que se analicen as diferentes posibilidades dende o goberno e se priorice a creación de novas prazas, por exemplo, na Casa da Cultura, que ni siquiera está... Non se sabe moi ben se existe ou non existe. Hai unha sinalización aí que non se sabe se realmente foi, esa non é, ou está xa deteriorada a sinalización. E por último, pasamos ao tema dos traballos que está cometendo o goberno actualmente. Nos entendemos que os desbroces, os traballos de desbroces e a decentamento dos espazos públicos chegan tarde, empezaronse tarde, estamos en agosto, e a maior parte dos espazos públicos están nunha situación francamente deteriorada ou inaccesible. Referímonos especialmente aos paseos municipais de Xiabo e Broña, ao do Albán, que é intransitable agora mesmo, e a mitad do paseo do Río Tins cara abaixo, que tamén está unhas condicións penosas. E tamén consideramos que é urxente a actuación nas barandas do paseo da Ponte de Afonso. Ali hai un parque infantil a escasos metros e están unhas cintas de obras colocadas, levan ali un ano ou máis. Creemos que é un período suficientemente grave para requerir unha atención urxente xa. Estiveron desbrozando estes días por ali, creo que o puderon ver, ou os traballadores, cando menos, puderon dar conta da situación.
co cal pedimos unha actuación de urxencia. E o último punto sería en canto á recollida de lixo. A recollida de lixo no noso concello é deficitaria, fai moito tempo, o estado dos contenedores é lamentable, e logo hai cousas surrealistas que, difíciles de explicar, como que no cruce de San Orente hai unha parcela que ten un montón de contenedores de distintos tipos. Que se vidrio, que se cartón, que está. Ali están. Mentre os veciños non teñen un servicio adecuado. Especialmente no tema do cartón. Eu creo que había que sentarse ca empresa concesionaria e darlle un aumento ao plego de condicións desa empresa, porque o servicio non é francamente óptimo. Tampouco existen puntos de vertido de aceite no noso concello, co cal requerimos tamén que se faga con este tipo de contenedores. E por último, pedimos que intente mellorar o horario e o servicio do punto limpo do concello. Renato, simplemente a efectos de ordenamento deste pleno, os robos habitualmente non conlevan nin debate, nin simplemente se fan e queda. Pero neste caso, a tenente de alcalde, que é encargada de varias áreas que afectan aos robos que vostede apunta, quere facer algún tipo de aclaración e aí quedará, eu farei outra tamén, outra ao final tamén nunha área que me compete a mí. Por tanto, eu ia falar a Alba de Bueno, só vou puntualizar, dar información acerca de algún dos puntos que vostedes roban. En canto ao desbroce de paseos e espacios públicos, o martes 23 de xullo empezou a traballar unha brigada ambiental de 4 persoas que están destinados principalmente ao desbroce de paseos. Polo momento actuaron na Ponte en Afonso, tanto na área recreativa da Ponte dos Arados como no paseo marítimo. E empezaron tamén a actuar no Freixo, no paseo que vai de Xiabo a Groña, na zona empezaron polos parques, bueno, pues nada máis que dicir de momento, non lle dou tempo moito máis, Pero que igual é unha unidade suficiente. Pero non a lugar de debate. No que respecta ao tema do lixo, si estou de acordo que é deficiente o servicio. Estamos nos trámites previos a sacar unha licitación, porque, bueno, ahora mismo, sí, é deficiente o servicio e o contrato tamén, bueno, así, de cada maneira. Non quero poñer plazos a isto, nin que tal, porque vai ser un proceso largo, porque hai que preparar todos os pliegos e, bueno, penso que iso sabe mellor a secretaria deso que penso que leva bastante tempo. Non quero poñer plazos temporales que despois se vayan a incumprir. Seguindo co tema do lixo, agora mismo hai unha partida comprometida para mercar unha tanda de contenedores verdes dos de fracción resto, que son os que peor están, penso eu. Están moito rotos e deses non hai ningún, o Concello non ten ningún. Os que fala vostede que hai nesa finca son contenedores de papel e de vidro, que estamos intentando renovalos pouco a pouco, cambiando os que peor están. De feito, hoxe mesmo cambiándose 2 ou 3 aquí na serra. O tema do aceite fai aproximadamente un mes que estamos tramitando con unha empresa a colocación de contenedores para a recollida de aceite doméstico. Onte mesmo estivemos definindo e visitando coa empresa os puntos nos que se van a localizar os primeiros 6 contenedores que se van a instalar. 6. En principio van a ser 6 máis os do punto 1. Prevemos que neste mes ou máis tardar en setembro queden colocados. Pela miña parte, nada máis. Creo que queres que... Sí, simplemente tamén en canto a cuestión das direccións
direccións únicas que vostede apuntaba, na que vostede o concretaba en dúas rúas concretas ou dúas rúas particulares. Comentar que nós temos contactado un estudo de urbanismo e arquitectura que habitualmente traballa no Concello justamente para que faga un análise non só desta rúa, senón particular da que é a vida, para ver que rúas sería interesante poñer a dirección única ou facer algún outro tipo de actuación. Estamos traballando nesa cuestión. Bueno, entón, pasamos dos probos ás preguntas. E seguindo o mesmo procedimento, hai algunha pregunta oral que se presenta agora aquí no pleno, que, como ustedes saben, aquelas preguntas que non se tiveran presentada por registro con 24 horas de antelación non teñen por que ser contestadas no pleno, pero non sei se hai algunha que serían contestadas no pleno seguinte. Ten a palabra entón a representante do Partido Popular. Bueno, pois a primeira pregunta que queremos facer é a seguinte. A obra da sustitución da coberta e adaptación interior do Colexio Antigo Amilio Navascués do Concello de Brou xa leva un tempo adjudicada. Nos consideramos que sería preciso acometer esa obra antes de que comece o mal tempo, posto que unha das actuacións precisamente que vai incluída no proxecto é a sustitución completa da coberta. Sería conveniente que no inverno que se fixera. Outra obra, que é o proxecto de reforma dos vestuarios do campo de fútbol, tamén está adjudicada, tampouco comezou. En este caso, a urxencia ben, porque, bueno, a tempada futbolística comenzará en breve. A nosa pregunta ao grupo de goberno é cando ten previsto este grupo que se inicien esas obras. Bueno, contestaremos como é habitual no seguinte pleno, simplemente cando antes, contestaremos con máis detalle no seguinte pleno. Teño máis, perdón, sí. Vale, que sei. Bueno, pois a segunda pregunta é que no folleto das actividades do verano de 2019 vostedes incluyen na sección de cultura un evento que é o Atardecer Musical de Broña para o día 10 de agosto. E a vida conta que esta data coincide coas festas na parroquia de San Lourenzo. Nos queríamos saber cal é o programa do Atardecer Musical de Broña, xa que entendemos que non haberá coincidencia entre o horario das actuacións nun lugar ou as programadas polos veciños de San Lourenzo, pola Comisión de Festas de San Lourenzo, porque se así fora, pois non nos parecería moi de recibo que sucedera iso. Vaille dar contestación, neste caso, o Conselleiro de Cultura, José Manuel. Bueno, o programa mañán posiblemente saquemos o cartel, evidentemente temos un pouco encima da data co tema da publicidade debido a que levamos un mes aquí e quixemos traballar e darlle unha volta. Efectivamente, coincide coas festas de San Lourenzo, por desgracia non hai moitas festas, o arte santiagueño coincidiron nos cafecando, non se pode escapar de todos os eventos e sobre todo cando, neste caso, se quere que sexa un sábado. O programa vai ser, xa digo, que daremos de mañá publicidade, pero constará de actividades dirixidas, como tratamos de facer sempre, aos máis pequenos das casas, rapaces, aos maiores, e haberá concertos, e esperemos que coincidirán coas que hai en San Lourenzo. Coincidirá, haberá eventos durante todo o día. Moi ben. Mais? Sí, teño máis preguntas. Cando vostede manifesta no diario El Correo Galego, o día 20 de xullo deste ano, que o municipio contará cunha oficina de turismo que estará funcionando o próximo mes. É algo que xa creo que está nunha pregunta que fan vostedes tamén, pero bueno. Vostede refírese a convocatorias a comenzar a gestionar polo anterior goberno para a contratación ou amparo dunha subvención da Deputación da Coruña de 2 informadores turísticos durante 4 meses para os concellos de Outes, Lousame e Noia, e máis a outra subvención tamén da Agencia de Turismo de Galicia para un técnico de turismo. Acabo? Sí, non, estoy preguntando a vosotros, Non, pensei que non me estaba escoitando. Tamén para os concellos que pertencen
É que me... Vale, sí. A Asociación de Desenvolvemento Rural de Muros Noia, que son outros Noia los ames, porque non son en Muros. Ou é outro tipo de contratación para ter un asistencialismo permanente, ou quería que nos aclarara un pouco como é. Eu non sei se contestarlle conjuntamente a esta pregunta que é moi parecida a do Venerá, si que ya vou contestar, entón prefiro contestar as dúas xuntas, se parece ben, e así, pois, vale. Outra pregunta máis é que acabamos de ver no Facebook do Concello que durante o mes de agosto, como en anteriores ocasións, que vai a cerrar a piscina e todas as instalacións, incluída tamén a pista de pádel. Entón, a nos parece que a pista de pádel que logran precisamente cando hai máis demandas dos usuarios para a súa autorización e hai fórmulas para poder mantela aberta durante este mes. Queremos saber cal é o motivo por que cerra tamén a pista de pádel, ademais dos outros, de todo o demais que se fai na piscina. Bueno, vou dar a palabra ao concelleiro de Deportes. A pista de pádel, na regulación que hai sobre a piscina, non está incluída en ningún momento no réxime de piscina, é dicir, cando fala das instalacións da piscina, fala de piscinas, sala de cardio, os gimnasios, sala de actividades, vestuarios e saunas. Non inclúe en ningún momento a pista de pádel como parte das instalacións. Por caso, a pista de pádel pois ten unha tasa que hai que cobrar por aluguer de 4 euros. Ao longo do ano, cobras esta tasa e tamén permite facerse uso dos vestiarios. Os vestiarios van estar tamén dentro do mantemento e reforma, co cal pode haber operarios no seu interior, e non creo que estea ben visto que podan estar os usuarios da pista de pádel e polo medio do vestuario sufrir calquer tipo de accidente. Co cal, atopámonos a doble medida. En anos anteriores non se cobraba pola pista de pádel, co cal estamos cumplindo a tarifas, proposta na ordenanza de 4 euros. E se a cobras, non podes dar un servicio completo, xa que non poden usar os vestuarios. Co cal, decidimos non abrir este verano, hasta que cambiemos a ordenanza. Quedan outras preguntas, se vostedes prefiren que non se veña usando, que se viña usando durante preferimos dar un servicio de calidade que un medio servicio, sí. Vale, entón, ten alguna pregunta máis? Bueno, entón, pasamos ás preguntas, bueno, non sei, primeiro vamos por parte, preguntas, en primeiro lugar, orais, que repito, non temos obrigado a responder, pero orais no sentido que non foran presentadas por registro. Hai alguna? A maiores das que están dispara. Defíname turismo industrial, por favor. Así. É unha pregunta de examen. Pero acaba de salir antes do... Bueno, eu non teño un problema en tratar de definirlo. Turismo industrial é aquilo que ten que ver pois, coa posta en valor e, por tanto, tamén co disfrute dos turistas daquel patrimonio de carácter industrial que neste caso temos no noso concello ou outros. No noso concello, pois todo o que ten que ver co patrimonio industrial que significa a carpintería de Ribeira era unha industria. E, por tanto, todo, en este caso, no referido ao turismo industrial, onde ademais se vai poñer en marcha pois, uns roteiros, unha serie de visitas que en parte son en barco, por medio do Parque Ambienta, onde se van a visitar, entre outras instalacións, as antiguas carpinterías de Ribeira. Eso é o que se coñece como turismo industrial. Por tanto, que nós fixemos algo a labor para incluir tamén os antigos aserradeiros que temos en outros e que forma parte do noso patrimonio industrial. Que sendo patrimonio industrial é un activo turístico, igual que é noutras zonas da comarca, ou Pinas de San Fins, etc. Eso é o que se coñece como turismo industrial. Non sei se quedou ben contestada máis antes. Sí. Vale. Tener as industrias esas non funcionan. Pero funcionaron e é patrimonio. Vale. Hai alguna pregunta máis oral? Sí. Ten a palabra o coordinador do proceso.
eu non sabía se facer blogos ou preguntas, entonces preferí non facer os blogos, simplemente vou facer unhas preguntas para que usted poda dedicarme unha contestación, co cual quero que este, digamos, máis suave a cousa. Por eso paso a facelas como preguntas. Comentou a compañeira do Bloque Nacionalista o tema de Monte Afonso. Supoño que sabedes as condicións nas que está o paseo. Está ben que desbrozaron, pero contempla o Executivo local unha reparación das madeiras e reposición das luminarias do luminario. Contamos na carretera 18 postes sin luz. Digo yo como pregunta, espero que contemplen facer esas cousas. Bueno, simplemente volver a aclarar. Se les parece ben, as próximas preguntas se as poden registrar con 24 horas de antelación para darlle unha resposta máis concreta na esqueira. Contemplamos unha actuación canto antes e de conxunto integral para poñer, digamos, para coidar e para que estea o paseo como é debido. Contemplamos. Gusta. Fai pouco tempo o goberno local informou dunha posibilidade de facerse a concentración parcelaria onde non estaba feito. Era o goberno do Partido Popular. Eu pregunto, mantén o goberno actual xestionar esa concentración? Iso eu vou contestar no vindeiro pleno. Hai unha pregunta máis? Outra vez. Que te digo porque non sabía se rogos ou preguntas, se prefieren facerlo preguntas, que creo que ya é máis sincero para vostede. No Paseo do Río Tines hai fincas privadas que están ocupando a súa maleza a mitade do paseo. Pensa facer o goberno algunha actuación ou notificación aos donos para que limpen eles eso? Contestarei tamén no seguinte pleno para dar unha resposta máis adecuada e correcta. Por último, que tendes pensado facer cas pistas polideportivas que ten o Concello que están desbordadas de maleza, que en algunhas delas non se pode entrar? Oye, tamén dicir o mesmo. Temos pensado actuar sobre ela, pero da forma concreta ya diremos se somos capaces de dicir en vídeo. Agora vou facer a última máis importante, que é, non sei se vai preferir vostede que faga rogos ou preguntas. Eu, se vostede non me pregunta, fala vostede o que considere máis oportuno. Representante do proceso, non hai ningún tipo de problema. Entón estamos aquí para contestar. Bueno, e agora temos dúas preguntas correctamente planteadas en tempo e forma, que son as do Grupo Municipal de Nega e que tamén trataremos de contestar correctamente. Pode facer vostede esa pregunta. Pois o señor alcalde fixo unha publicación o 28 de xullo no seu Facebook, vai ter que ter cuidado con as declaracións, porque sabe que tiramos moito de biblioteca. Dicindo que outros ia contar con unha oficina de turismo. Hoxe, a 1 de agosto, onde está habilitada esta oficina? É a pregunta. Entonces, ben, bueno, en primeiro lugar, a publicación, bueno, esta é a pregunta máis parecida que planteaba a portavoz do Partido Popular. A publicación que vostede faz referencia, en este caso, no contexto da súa pregunta, é unha publicación que ao mesmo tempo se refería e compartía, de feito, a convocatoria para a selección de
tres persoas, tres profesionais para a información turística que lanzaba o Concello, que se publicou o día 28 de xuño, hai apenas un mes. Quer dizer que aí publicábase a convocatoria para o proceso de selección, o 28 de xuño. Quero dicir isto porque nós chegamos o 17 de xuño ao goberno e 11 días despois estabas publicando as bases da convocatoria para o proceso de selección. Un traballo previo a esa publicación. Disculpe, agora teño a palabra. Tenes a ser un traballo previo, evidentemente, pero é certo que a subvención foi concedida o 25 de maio. E o 25 de maio hasta o 17 de xuño, quen estuvo gobernando, se non me equivoco, foron vostedes. E nós, vostedes estuveron, por tanto, 12 días, e nós tivemos, non sacaron ninguna convocatoria, e nós tivemos outros 12 días, e sacamos. 11, perdón, 17 e 28 vamos. Entón, sacamos a convocatoria, e direi que a día de hoxe xa están, evidentemente, como todos sabemos, unha convocatoria de persoal, para calquer tipo de praza, calquer tipo de función no Concello, ten que ter os seus tempos, e evidentemente ten que ser feita como debido, e non foi ata o día de hoxe, creo que un deles foi xa onte, que asinaron os contratos as persoas que van a ser contratadas. Digo as persoas, agora, efectivamente, explico un poquinho máis, xa antes o apuntou a portavoz do Partido Popular. Estas contratacións son produto de dous protocolos de actuación, pero, bueno, vou a centrar sobre todo nun, que son o asinado por o Concello de Outes, o Concello de Lousame e o Concello de Noia. E o outro está asinado por os 5 concellos da chamada da nosa Ría da Estrela, da Ría da Estrela. Entón, por tanto, temos dúas prazas de informantes turísticos por o convenio dos 3 concellos, o protocolo dos 3 concellos, un pouco galimatías, é unha praza para os 5 concellos. Sexa como for, nunha reunión de hai un mes aproximadamente da ADR, acordamos, aí se estaba o novo executivo, entre os alcaldes, os 5 alcaldes, que o Concello de Outes iba a dispoñer dun destes informantes a tempo completo ata o 15 de setembro. O Concello de Lousame igual, e o Concello de Noia disporía dun terceiro, que é o que se contrata vía Xunta de Galicia, repito un pouco galimatías, tamén hasta o 15 de setembro. Que pasa? O da Xunta de Galicia remata o contrato o 15 de setembro, Noia queda sen informante turístico, e a partir dese momento temos que volver a reunirnos para ver como repartimos, por así decirlo, Lousame e Outes con Noia os dous informantes, as dúas persoas que van a estar hasta o 15 de setembro só en Outes 1 e en Lousame 1. Eso é o que temos que facer a posteriori. Dito isto, quen contrata por acordo, porque así establece ese protocolo, é o Concello de Outes. Nós contratamos os 3, pero para aclarar, nós imos ter un informante turístico todo o tempo para nós ata o 15 de setembro. Desde cando? Dende xa. Os horarios ainda non os podo dicir, pero si lle podo dicir que mañán mesmo xa está convocada unha reunión con representantes do sector do turismo con este informante para un pouco explicarlle as inquedanzas do sector, para darlle información. Xa el, hoxe, que xa tivemos unha primeira reunión aquí no Concello, xa recibimos as instruccións, e mañán mesmo estableceremos o horario. Donde vai ser? Eu quero escoitar, evidentemente, os representantes do sector turístico primeiro, pero case con toda a seguridade o informante turístico. Por tanto, o punto de información turística do Concello, que é a primeira vez que o ten, se non estou equivocado, vai ser no Náutico do Freixo. Ese vai ser o lugar. Se ben é verdade que, na medida que o stand que temos, que nos administra a Ría da Estrela, ADR, perdón, é un stand pequeno e movible, en determinados eventos, como o 10 de agosto o atardecer en Brolla, posiblemente esa persoa se desplace para dar a información turística en Brolla. Esa é a nosa idea inicial, esa é a nosa proposta. Queremos escoitar tamén as persoas do sector do turismo para ver que opinan. Penso que non debería haber problema, pero mañán mesmo está convocada, digamos, esta reunión no propio Náutico do Freixo. Por tanto,
Outros vai contar con a oficina de información turística, previsiblemente nese lugar, e uns horarios por determinar, pero calaremos que sean uns horarios adecuados e caídos para as necesidades do sector. Pode ser. Pode ser. E que criterios se seguiu para ubicar o náutico do Freixo? Bueno, esa é outra pregunta que vostede non planteou. Por tanto, eso sí que se non llevou a contestar. Non vamos a entrar en debate, pero creo que acabo de comentar que primeiro falaremos. Vale, sí. Xa que non vai responder, espero que me responda no seguinte pleno, como os demás. Vale. Horario. En horario, non sei se está plantexado. Sí, sí, pero acabo de dicir que o horario non está fixado. Non. Acabo de dicir que o horario fíxase mañana. Porque, repito, firmou o seu contrato. Entón, Cando un asina un contrato, sabe as condicións laborais ás que vai estar suxeito. Digo eu que se lle informaría a esta persona, non traballará 24 horas de continuo, de 7 días de semana. Sí, pero vou dicir, un informático turístico ten unhas, por a súa propia natureza do servicio que vai prestar, entón, o que se establece é que traballará de lunes ao domingo, evidentemente, cumplindo a normativa laboral, pero, vou dicir, non sei ainda, non sabemos, horario por la ETE, pero mañana sabremos. E evidentemente tamén será convenientemente publicitado e difundido, o igual que o lugar e a ubicación. E que é o que vai a mudar de hoxe para mañana? Que, esta nosa pregunta foi metida por registro. O sea, usted tuvo tempo de traerla preparada. Que vai a mudar de hoxe para mañana para saber o horario mañana e hoxe non? No, mire, non vimos a entrar máis en debate. O que vai a mudar é que non temos que ter a conversa, temos que ter a conversa coa persoa, porque tamén terá as súas necesidades, que como usted día, un traballador, entón teremos que acordarlo con ele. Pero eu creo que non ten máis amiga a cuestión. Hoxe non lle podo dicir o horario, non sei se é un gran problema, pero mañana poderemos saber. Cando un asina un contrato laboral, insisto, ten que teñerse os requisitos que exixe ese contrato. Non é a persoa a que escolle. Digo eu que vostedes terán que na convocatoria terán que ter aclarado as persoas as que participaron en esta convocatoria cales serán os horarios. Bueno, non imos a seguir porque isto é un tomaraca e isto é coordenado. Non, remato con isto. É algo importante. Acabamos de decir que temos unha oficina de turismo itinerante que vai estar ubicada no náutico do Freixo e tampouco sabemos o horario. Perdón, estou eu co fuso da palabra e remato co que vou dicir. Remata o debate. Na convocatoria non se podía establecer horario ningún porque non se sabía a onde iban traballar as persoas porque o contrato é do Concello de Outros con esas persoas, pero responde a un protocolo de 3 concellos distintos. Punto. Ten outra pregunta máis? Sí. Adiante. A ver se teño máis sorte. Vai mellor preparado. E no referente ao proxecto dos parques eólicos que están concedidos neste concello, queremos saber en que punto se atopa, en que punto están desenvolvidos ese procedimento, si se tuvo contacto algún ca veciñanza ou cas empresas que van a ser as utilitarias do programa. Ben, só por ordenar o punto. Eu vou fazer unha primeira, vou contestar, e iso vai servir para o futuro. Vai haber lugar a unha réplica por parte da persoa que fai a pregunta, cousa que nunca existiu neste momento, e depois vou a rematar, neste caso, queda claro. Ben, e vou tamén facer resposta á pregunta tal cual foi formulada. Bueno, vostede na pregunta de como pensa o goberno local afrontar esta situación sobre a construcción dos parques eólicos que actualmente existe no noso concello. Bueno, a nosa intención é procurar que eses proxectos redunden o maior beneficio económico posible para o concello e, en particular, para os veciños afectados e que o impacto medioambiental e paisaxístico sexa o menor posible. Esa é a nosa idea. Tivemos conversas, falamos, temos contacto con algún veciños, tivemos conversas, temos que dicir formais, con veciños afectados, en algún caso mesmo viñeron a solicitar alguna asistencia puntual, por de tipo
fiscal, para coñecer unha serie de cuestións que se lle tratou de solventar, e agora estamos vendo a posibilidade que debemos facer de convocar unha reunión cos veciños, cos distintos veciños afectados, porque basicamente os proxectos que están en marcha a día de hoxe, ainda non saíron ninguna información pública, se non estamos errados, son 3 correspondentes a unha empresa que se chama Capital Energy. Un está en Banzas, outro chamase Aragonto, na zona de Valadares, e outro, Santos Meiro, tamén en esa zona, se non me equivoco, pode equivocarme, de Valadares e outros, e outros 2 dunha empresa que se chama Grinaria, que está na Vaqueira, e outro, creo que se denomina A Costa. Isto pode ser, está, digamos, para identificar onde van, ou onde están estes parques, están expostos ao público no visor da Xunta de Galicia para información sobre parques eólicos. Nós o que sabemos é que as empresas que están traballando son estas dúas, traballando no sentido de que queren explotar, non? Tivemos tamén algunha conversa de carácter informal con representantes, efectivamente, dunha destas empresas, de Capital Energy, para coñecer os seus proxectos. A nosa intención, repito, é que estes proxectos redunden no maior beneficio posible para os veciños e para o Concello, e que o impacto ambiental sexa o menor posible. Estamos sobre este tema e nas próximas semanas seguiremos traballando sobre ele. No meu dereito a réplica. Usted entende que cando falamos de afectados non conleva solo os afectados directamente? Os donos das propiedades, digo. Rematou vostede a réplica? Ou quere engadir algo máis? Non. Se entendo que, aparte dos que son afectados directamente, sí, claro que entendo, por eso considero, ou consideramos, mellor dito, que debe redundar no beneficio de todo o Concello, non só no beneficio ou non só debemos coidar ou atender a afectación que poden ter os propietarios das fincas, senón que debemos mirar polo conxunto de veciños e do territorio deste Concello. Non há lugar máis. Non me entendeu a miña pregunta. Non é nese sentido. A ver, aclaremos. Nese sentido, digo, que usted cando falaba de ter reunións cos afectados, entende usted que os afectados non son só os propietarios. Quer dizer, se un deles vai en Banzas... Ahora comprendido. A eso me refería. A reunións cos veciños que planchexamos... Será que se cabarroque, non? Sí. Ahora comprendí. A reunións cos veciños que planchexamos ter é efectivamente con máis directamente afectados. Só cos directamente afectados? E con isto creo que quedan contestadas, máis ou menos ben, as preguntas, robos ou preguntas, robo dar as preguntas, algunhas non se contestaron, pero contestaránse no vindeiro pleno, e damos por finalizado este pleno. Moitas gracias.